Aparece acobadado na varanda, inmóvil, a pel morena, os ollos claros, as faccións fermosas. Mira para o mar, ve como escintila infinitamente a luz. Deixa que o posúa a calma do valeiro, da amplitude, do claror. Deixase ir. Hai moito tempo que non coñece esa sensación agradable, así, sin pensar. Só estar aquí, só estar agora, nesta vouga e inmensa lámina de auga. Desexaría non chegar nunca a ningures, ficar así, permanentemente en tránsito. Mete agora as mans no peto do abrigo. Unha delas bate cun novelo ensarillado, un rosario de coral, un regalo da irmá, unha prenda da irmá avellentada e temerosa, non da que el quere conservar na memoria. Recolle o pequeno rosario e guíndao con forza, con rabia ao océano. Pensa nos segundos, nos minutos que tardará en descender os kilómetros de auga fría e negra que hai baixo os seus pés. Un pequeno obxecto, unha parte de sí e o seu pasado descendendo por aquela inmensidade sombriza. Percorre un arreguizo. Afástase entón da cuberta e baixa cara ao seu camarote. Cara a súa liteira confortable de primeira clase, paga cos últimos cartos de herdanza da súa nai Donicela. Ali, aniñado no leito, intenta, como están facer nese preciso instante moitas das almas estabuladas naquela grande arca, escribir as 1000 novelas das que está feito o porvir e que o porvir desfará. Porque nesa viaxe moitos están a vivir, aínda que terán que agardar moitos anos para sabelo, os días máis plenos da súa vida. Facerse rico ou morrer ali é a divisa da xente máis moza, chea de ímpeto, de azos. Desde a escuridade dos camarotes, fuxindo do barullo do amoreamento, agachando as súas cabezas baixo as mantas lambidas da compañía lavieira, abandónanse ao placer de imaxinar. E así, sobre as súas escasas e pobres imaxes abañadas de postal, de grabado de enciclopedia escolar, que posúen dos países os que xa están chegando, deixan que a súa fantasía construa cidades invisibles, lugares que nunca serán mellores do que agora, nestes soños cheos de febre e de urxencia. Fasito tamén o intenta, tamén se recolle e procura imaginar un futuro espléndido, contaxiado da euforia do barco todo. Pero el xa non é un mozo de 20 anos, sen un pasado que o pexe, confiando cegamente na súa sorte. A Fasito, o emigrante distinto, o pobre que parece rico, o vello que parece novo, a súa idade deulle xa para outros soños, para outras probas das que non saiu vencedor. Esta segunda oportunidade exixe unha enerxía que xa non ten. Por iso, na intimidade do camarote, só alcanza a cariñar con delicadeza e resignación o seu porvir.